O tartar de chipirón con falso alioli fixo merecedor o restaurante Alján de Ribeira do primeiro premio do certame Máis que Tapas, organizado pola Mancomunidade Arousa Norte. O xurado especializado escolleu en segundo lugar o café con churros do rianxeiro Curral do Marqués, mentres que en terceiro lugar resultou galardoada a homenaxe ao salazón do restaurante no Gira da Pobra. Os consumidores tiveron tamén ocasión de escoller o premio especial do público. O local que foi e a tapa que foi máis valorada polos consumidores, que o Estrella de Mar coa súa tapa Estrela de Arousa. Nesta terceira edición, o certame comarcal superouse servindo máis de 3.100 tapas fronte ás 2.700 do pasado ano. Unha trintena de establecementos sumaronse á iniciativa que busca desestacionalizar a oferta turística da comarca a través da súa gastronomía. Intentamos, ou a que quixemos, vincular hostelería, turismo e a nosa bisbarra na época do Nadal, de decembro, fora de época estacional, buscando esa diversificación do turismo e que se coñeza como un elemento máis, como se fala de paisaxe, cultura, natureza, praia, que a gastronomía que temos na nosa bisbarra sexa tamén un referente. A Mancomunidade de Arousa Norte, de algún xeito, quere apoiar e impulsar con este tipo de actuacións, pois precisamente esa vinculación, esa unidade entre as dúas cousas e que cando se fale de Barbanza, cando se fale de Arousa Norte, sexa tamén a gastronomía. Durante a entrega de premios procedeuse tamén o sorteo de 2 bonos de turismo cultural entre os clientes que participaron no certame cos seus votos. Foron parar a Elisa Torrado Rodríguez e Martín González Rodríguez.